Chámame Pepe e hoxe cumplo 60 anos. 60 anos encontrar máis cansancio un pouco. E o pelo blanco, claro. Ese podía non pintar. E desde aquelas estou vivindo con Suelo e con Manolo. Porque algo máis necesito que antes. Ola, que te has feito? Axúdoche. Espera que te axudo. Toma. Que compraches? Teño aí todo. Ti se non che gusta como cho coloco, como estamos celebrando o teu cumpleanos, podes dirme. Vale? Porque teño que vir a contigo a máis con meu irmão. Porque hoxe cumple 60 anos e comprenderás que te estás facendo maior, que nos estamos todos facendo un pouco maiores. Eu que sei, parece que ainda teño forza. Bueno, forza sí, que nadie che quita a forza, pero a edad pasa, avanza, para todos. Porque ti ás veces dice, que pensas, que son un rapaz? Pois xa teño 60 anos, estou facendo 60 anos. Sí. Entón eu dixo, che vou detrás de ti. Eu creo que facemos os vellos todos por igual. Non creo que sea tan diferente. O que non poden ser diferentes son precisamente os apoios. A nosa relación é diferente ou non? Pois eu creo que sí, que é diferente, ou non? Ti que che parece? Entón parece que sí. Eu parecemo que, como se di, o roce fai o cariño, o sea, estamos máis unidos, sí. Conocémonos mellor, falamos máis, ás veces berramos, bueno, discutimos, rimos. É que hai que facer de todo. Falamos, pero tamén rimos moito, non? Claro, hai que facer de todo. Hola, que tal? Benvidas. Vimos ao cumpleaños do pareceme ben. do Pepe. Que alegría. Tal. Pepe, mira quen che veu, mira, a quen traio. Ah, sí. Hola Pepe, ¿qué tal? Muy bien. Felicidades, Muchas gracias. Bien. Sí. ¿Y cantos cumplimos xa? 60. Caramba. Ay, mira. Aquí tienes mi Edita e la madre de Edita. Edita é a miña filla que tamén ten unha discapacidade e tamén se está facendo maior. Eu tamén xa son maior, así que a miña filla tamén ten que ir... Canto tempo leva José vivindo con vos? Con nos xa leva 6 anos. 6 anos. Sí. O sea, que levades pasado todo o proceso. Levamos, sí, un proceso, todo un proceso. Que nós temos que habituarnos a él, e a nós, por suposto, é unha convivencia. Bueno, vos como tendes pensado, o sea, que tendes pensado para Edita, porque tamén se fai maior, é dicir, todos... Pois tamén estamos preocupados por eso, porque ten dúas irmáns e ten un irmão. E unha cuñada que velan moito por ela, ahora ainda tal, pero cando se faga máis maior, pois a ver. Os pais de Pepe o que fixeron foi que cando viron que se facían maiores, nombraron outro fillo que era un tutor, que neste caso é o meu home, Manolo. Claro, nós tamén andamos nese proceso, preparando moitas cousas para que ela nunca lle falte de nada. A preocupación dela é que vai pasar con miña irmá, pero bueno, miña irmá ten irmáns, neste caso somos 3, que sempre, desde o noso punto de vista, é parte da nosa familia, polo tanto, desamparada non vai estar. Tamén sei que hai moitas familias que moitas veces os pais non implican nos irmáns porque, bueno, teñen a súa vida, os seus problemas, este problema é meu. De todas formas, sempre hai o apoio das asociacións. Sempre. Que valen moito. Sí. É fundamental nestes casos ter unha asociación. Sí, moito. Me quedo aí, Pois voulle abrir, perdón. E quen é Ángeles? É mi monitora. La Da jefa. asociación? Ah, a túa xefa. Invitáchela tamén ao cumpleanos. Sí. Hola, Ángeles. Hola, Consuelo, que tal? Que tal?
Bueno, trouxemos unha empanada para poñer tamén. Ah, bueno, gracias. É o de cumprir 60, que? Como Eh, é? pois nunca pensei que o levara tan ben, a verdad está contento, porque como ve tanta festa, tanta eso, pois está contento. Bueno, e a festa sempre lle Por eso, gustou, ele é festeiro, non hai que ter decir. xente na casa. E ter xente na casa, invitar. Hola, Pepe, que tal? Muy bien, Bueno, aquí vimos a celebrar o cumpleaños. muchas gracias. ¿Qué hacemos en el centro cuando nos hacemos mayores? Pois cando vos facedes maiores, hai que centrarse máis en darlle unha atención máis individualizada a cada persona. E tamén, eu creo que é importante tamén apoiar as familias, non? Sí, moi Consuelo, importante. non? E traballades de forma individual. Sí, nós levamos algún programa xa propio de envellecemento, temos un programa de envellecemento activo, que xa non é só traballar cando as persoas se fan maiores, senón previr un pouco pois eses signos de deterioro e retrasar un pouco tamén eses indicios que todos imos tendo, nós e eles. Este ano empezamos a levar a cabo unha nova metodoloxía de traballo que se chama planificación por adiantado. Trátase de adiantarnos xa a ese proceso de envellecemento e planificar un pouco o seu futuro antes de que se fagan maiores. Porque cousas que antes non eran necesarias para el, agora si son. Cousas que non lle eran importantes, agora son máis importantes. E outras deixaron de ser importantes. Eu creo que tamén une aí un pouco máis o que é a persoa con discapacidade coa familia, porque ao final creas aí un vínculo que ao mellor antes non tiñas. E como se pode facer para conciliar a nosa vida persoal co cuidado dela? Eu creo que aí o papel das asociacións que é o máis importante, porque vos necesitades xa non só axuda por parte dos profesionales, senón un servicio para a túa irmá, seguramente ao mellor unha vivienda, un servicio de respiro, un o que máis se adapte ás súas necesidades. Que é a vivenda? A vivienda. A vivienda hai de todo. A mí hasta me toca de fregar os platos. Ah, o sea, é como unha casa normal. É unha casa. Estades sós ou hai alguén con vos? Si vai unha monitora. E cantos estades na vivenda? 8 ou 9, non sei. O sea, que nun sitio así estarías disposto a vivir? Yo sí. Pero bueno, As mesmas personas. Ah, o sea, que non hubiera moito cambio. O primeiro día fixen unha guerra. Ai, fixes unha guerra? Fixen unha guerra. Dixen, isto non é a miña casa, ni fulala. Pechan unha porta, quero salir fora, fixen unha guerra. Ai, sí. O sea, que che costou adaptarte. É verdade, Eu na miña casa deixaba a porta aberta, non pasaba nada. Ele estaba feito a vivir na aldea sempre. E claro, eu fixenlle querer entender que era a vivienda del. Pero tanto metín en papel que chegou ali e dixo, por deixo a porta aberta. Non teño por que cerrala. Entón, claro, cando a cerran e además pasan a chave para que non entre nadie, e di, non, encerrado non. Se estou na miña casa non cerro. Non. Entón aí houve un choque. Se eu no futuro tuvera que poñer a miña irmá nunha residencia porque eu non a pudese cuidar, que crees que teria que buscar? Que tipo de residencia ou de vivienda teríalle que buscar para ela? Que che gustaría? Como la de la Lincoln que temos nós. E como é? É unha planta baixa. E como somos todos conocidos. O sea, teria que ser un sitio onde conoces a xente coa que vas a estar. Sí, sí, ¿no? sí. Eu creo que volvemos un pouco de antes, o que hai é que ter en conta pois o que eles queren, anticiparnos ao mellor no momento en que teñen moito deterioro, non é cando teñen que decidir se queren vivir nunha residencia ou na súa casa ou donde queren, pero temos que anticiparnos antes e ver o que lle gustaría e despois ter en conta eso. Hola, amiga. ¿Qué tal? Hombre, muchas gracias. Tengo aquí a los invitados ya. Ai, unha tarta. Moitas gracias por traer a tarta. Que non tiñamos tarta. Este é moi bo. Ten unha pintaza.